Rematamos, e que mellor peche que lembrando que deu de si a romería do Tortilla de Laro, que pese a choiva puido permitirlle aos festeiros desfrutar da gastronomía e do baile. Rematamos con esas imaxes e tamén cun dos últimos concertos do grupo lalinense Nanuk, organizado pola Asociación Cultural A Tarabela este sábado en Lalín. Con elo despedimos, como sempre, grazas por estar aí e desfruten do que resta de día. Ay, Jesús. Eu veño da Coruña. Eu tamén, de Oleiro. Yo